As expresións artísticas son e seguen a ser nestes tempos un estímulo para moitos. Polas artes plásticas e a fotografía digital apostou a Asociación Cultural Mil Cores cunha exposición virtual nas redes sociais de traballos feitos polos alumnos. Por exemplo, eu dibuixo este robot que di todo sale ben e estes círculos. Tamén dibuixo moitas conchas e tamén esta flor e este moneco de aluminio dun enfermeiro que quero facer un homenaxe polo que traballan día a día. También ayuda mucho a llevar el tema del confinamiento, el tener una motivación. Un taller de debuxo paso a paso é outra das iniciativas para toda a familia. Desta forma mantemos o contacto, solucionamos pequenas dúbidas da xente que xa nos tiña vido aos nosos cursos e propoñemos novos retos. Entón, o uso das tecnoloxías para poder seguir relacionándonos e creando. Debuxei sobre todo animais. Tanto Vane como os meus compañeros en Mil Cores saben que me gustan moito e que sempre me decanto por eles, sobre todo os cabalos. Xa que non poden ter os seus profes diante, pois sirvenlles para ir eles tendo pautas para poder crear os seus propios debuxos. Tamén nos animan un pouco aos pais a debuxar. Fixen 2 cadros a lenzo e tamén estou facendo algún debuxo a lápis. E mentres non recuperemos o noso ritmo de vida, acabaremos a nosa exposición virtual e o que máis queremos é voltar á normalidade, que a crise sanitaria se subsane e con todas as garantías poder voltar ao noso local, retomar o contacto con nosos alumnos. O que nos queda é facer os exercicios que nos manden os profesores para que ao final do curso eles poidan valorar e rematar dunha forma moi atípica. do aprendido neste tempo tirará proveito o inxenio e a imaxinación.